O domingo 27 de agosto disputarase a 14ª edición da Carreira Popular Concello da Pobra do Caramiñal, unha cita xa consolidada no calendario de eventos da localidade e que ademais conta co apoio de outros organismos, como é o caso da Deputación da Coruña ou a Mancomunidade Barbanza-Arousa, xa que forma parte do Circuito Provincial de Carreiras Populares e tamén se integra no Circuito de Carreiras Populares de Barbanza-Arousa, 4 carreiras unha meta. Estamos falando dunha proba que xa está consolidada, que se leva facendo moitos anos no noso concello, que ano a ano vai a máis, cada vez ten máis deportistas. Creo que este tipo de probas son importantísimas, non só a nivel deportivo, sino a outros niveles, para colocar o noso municipio no mapa. Para nós como federación sempre un placer estar aquí na Porba do Caramiñal. Sempre digo en voz alta que en proporción da población é o concello que máis probas federadas fai de Galicia, en proporción ca súa población, e o gallá sigamos con esta magnífica colaboración e traballando conxuntamente non só polo atletismo en ruta, senón tamén polo campo a través, que aquí temos un circuito de campo a través fantástico. A proba estará aberta a todas as categorías, dende sub-6 a veteranos, incluindo ademais a modalidade de zapatilla inclusiva. Arrancará ás 11:15 da mañá, desenvolvéndose por un circuito urbano idéntico da edición do ano pasado, con saída dende a rúa Fernández Albor. Vai a ser a salida e a meta vai a ser na rúa Fernández Albor. Discurre todo por un medio comercial, aparcamento de Díaz de Rábago, rúa de Anxo Ballesteros, Calvo Sotelo, A Ponte, Gaboteira, Venecia, Arenal, Conde San Antonio, e darían 2 voltas, un total de 8.000 metros aproximadamente. As inscricións para poder participar na proba seguen abertas ata o vindeiro 24 de agosto a través da páxina de M-Sports. Agárdase unha participación próxima aos 700 participantes, sumando todas as categorías.